Esta mesma semana denunciábamos in situ a situación de colapso nas urxencias sanitarias dos hospitais galegos que está a provocar que as propias salas de urxencias dos hospitais se convertan en plantas do propio hospital, onde un usuario do sistema de emerxencias, de urxencias galego, este esperando ata 48 horas por unha habitación nunha planta, o cal sitúa o escenario nun colapso realmente perigoso que hai que denunciar. Para González Formoso, a situación é tamén preocupante na atención pediátrica ou xinecolóxica. Estamos comprobando que levamos moito tempo deixando de atender as consultas ginecolóxicas no sistema público de saúde en Galicia. Estamos a ver como se tarda ata un ano en conceder unha atención ginecolóxica a unha muller en Galicia. Un ano significa que non se poda esperar e que se estén derivando casos, evidentemente, da cidadanía galega que está buscándose a saída para poder ser atendido por un xinecólogo ou unha xinecóloga en un eido privado. Por tanto, isto se traduce, entendemos, nunha discriminación hacia os servicios básicos ginecolóxicos ao que ten dereito calquer muller galega no eido rural ou no eido urbano. Segundo os socialistas, isto tradúcese nunha vampirización do sistema sanitario público en favor da sanidade privada. Ante esta situación, os socialistas fan un chamamento a toda a sociedade galega a participar na movilización convocada para o vindeiro domingo 12 de febreiro, en Compostela, en favor e na defensa da sanidade pública. Facer un chamamento á sociedade galega, decirlle que non vamos a permitir o desmantelamento nin a vampirización do sistema sanitario galego en beneficio do sistema sanitario privado. Facemos un chamamento á cidadanía galega a que manifeste as súas inquedanzas, a súa rabia polo sistema sanitario público galego e en defensa facer un chamamento para que acuda a manifestación o día 12 aquí en Santiago de Compostela. Queremos lanzar un grito de que Galicia quere un sistema sanitario de primeira división e non quere un sistema sanitario de regional preferente.